Hoxe cúmplense 3 semanas que Unison non nos presenta un expediente de mobilidade xeográfica, unha medida que creemos que non ten aplicación no telemarketing porque é un traballo que se desenvolve a distancia e, polo tanto, creemos que realmente se Unison non tivese vontade poderia atraer esos 97 postos de traballo que din ofertar en Madrid para Vigo, pero realmente a vontade da empresa parece ser ben outra, parece ser que o que pretenden realmente é conseguir despidos baratos, 97 despidos baratos con 20 días por ano, máximo 9 mensualidades, e desde a sección da CIDA non estamos dispostos a asumir esta medida sin dar a batalla. Nese sentido, hoxe comenzamos esta acampada que vai durar 24 horas e que vai rematar cunha manifestación que agardamos que sea grande mañá ás 8 da tarde desde Gran Vía 110, que é onde está situada a empresa. No, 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 no.